Grazas, presidente. Señora conselleira, agradezole a súa sinceridade nunha das cuestións e que vostede por primeira vez reconhece que estamos en planos ideolóxicos antitéticos e que vostede forma parte da doctrina férrea, efectivamente, do déficit cero, e nos, efectivamente, estamos cuestionando estas políticas. En definitiva, estamos en polos opostos. Con eso vostede está a decir que sí a defender aos de arriba, a esa oligarquía financiera que está gobernando o mundo, e nos seguimos a decir que defendemos aos de abaixo. Algo tan sinxelo como o que vostede acaba de reconhecer. E eu lle agradezo, porque eso tamén é a política. Falou claro, vostede está nese lado e nos estamos na bancada contraria e tamén na trinxeira dos pobres, dos débiles e da xente do común, sin lugar a dúbidas. En segundo lugar, señora conselleira, a verdade é que as reflexións e aportacións que a inteligencia da señora Rodríguez Arias vou a deixar porque deixoume abraiada, ainda que llevo a rectificar algún dato, pero sí que vou a centrar nas reflexións que fixo a señora conselleira. O primeiro, señora conselleira, sería conviente que lle deixe de facer oposición ao bipartito, entre outras porque non gobernan e señan serios e asuman a responsabilidade que hoxe teñen que sacar dos problemas do país adiante. Sobre todo, señora conselleira, porque se vostede di que o problema máis grosso que temos é o paro, señora conselleira, debería de estimar as emendas que hoxe presentamos a Alternativa Galega de Esquerda e seguro que o resto das organizacións da oposición. Si de verdade eso é o que lle preocupa, debería de votar a favor destas emendas. Sobre todo, señora conselleira, aquí falouse de que era unha prioridade absoluta, a verdade que sí que é certo que o subconsciente a traicionou, falou das políticas de desemprego, efectivamente, eso é o que acontece. A mí me gustaría saber que o que van a facer mañán vostedes cando as rúas de Compostela, cando este Parlamento este ateigado de traballadores e traballadoras do sector naval que non teñen saída e que non teñen pan que levarse a boca. Si sería convinte, señora conselleira, que mudaran ou votaran a favor destas enmendas para rachar con este bucle recesivo e, sobre todo, para acabar con estas políticas do crimen que vostedes levan no seu, na súa proposta de orzamento e que insisten con como xa adiantou vostede, en, dende logo, votar en contra das emendas que aquí presentamos. E preguntaba algunhas cuestións, e por razóns de tempo non vou insistir no imposto do hidrocarburos, que xa falou o señor Jorquera, pero sí que nos facía alguna cuestión. Parece que parecía lle mal que pediramos a supresión das bonificacións fiscais. E mesmo vostede parece que facía como alguna gracieta, non? Como as medidas que nos propuñamos. Seguro que non foi a súa intención, pero mire, señora conselleira, o que é evidente é que estas medidas que anunciaron vostedes, que son medidas de bonificación fiscal, estamos en contra delas, señora conselleira, porque volvo a insistirlle, a bonificación, a rebaixa no imposto de transmisións patrimoniais para os proxectos de enerxías renovables non son para cuestións sociais, señora conselleira, son dirixidas directamente ás patronais da enerxía, señora conselleira. Non somos pobres do mundo, somos ricos do mundo, señora conselleira. Por eso estamos en contra desas bonificacións que vostedes insisten en incorporar neste orzamento, igual que estamos en contra desa dupla rebaixa que incorporan igualmente tamén para as empresas que aquí se encargou directamente o señor Feijó de defender. Por tanto, claro que estamos en contra desas rebaixas que vostedes están a facer aos de arriba. Aos de arriba, non aos de abaixo. Insisto, son os de abaixo os que sosteñen a carga. E terceira cuestión, señora conselleira, volvo a insistir que forma parte dunha estrategia deliberada do Partido Popular crear desemprego. E volvo a dicir, xa yo dixen nunha ocasión, que lea con atención o informe do Banco de España. O informe do Banco de España fai unha reflexión importante, leo, porque fala exactamente das consecuencias, dos efectos da reforma laboral. E o informe do Banco de España di que efectivamente, claro que a reforma laboral está cumplindo os seus objetivos, porque di o informe, o objetivo da reforma laboral do Partido Popular non era crear emprego, era baixar os salarios. Era eso que vostedes chaman de evaluación interna, señora conselleira. Por tanto, claro que volvo a insistir en que teñen unha estrategia que
baixar os salarios dos traballadores e traballadoras deste país e pola pasiva acabar con todo o que temos, señora conselleira. Por eso, volvo a insistir sin lugar a dúbidas nesta cuestión. E falou vostede de moitos elementos que teñen que ver con un modelo fiscal que nos non compartimos. O seu modelo é o repago sanitario, o repago farmacéutico, as taxas judiciais, gravar os de baixo. O noso non, é o que os que máis teñen máis aporte. Pero non solamente eso, señora conselleira. Fala aquí de sanidade. Falou a señora Rodríguez Arias da alta tecnoloxía sanitaria. O que vostedes van a facer agora mesmo con ese pliego de condicións de 88 millóns de euros é un negocio suculento. Un país serio nunca poñería a alta tecnoloxía sanitaria e a investigación e innovación que leva consigo nunca nas mans privadas. Un grande negocio suculento, como sempre, para os de arriba, para os seus amigos, para os que financian ilegalmente ao Partido Popular. Entón, sería convido, señora conselleira, xa que rectificou nalgúna das cuestións que dixo, que xa que a súa preocupación é crear emprego e, sobre todo, sair dese bucle recesivo, vote a favor das emendas que hoxe presenta a Alternativa Galega e seguramente os outros grupos da oposición. E termino, señor presidente. A Alternativa Galega vai a votar tamén a favor das emendas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego e polo PSDG-PSOE.